Hoxe na Hora Galega queremos falar da couza da pataca porque, atención, temos novos datos da situación na nosa comunidade. Falamos dunha peste que chegaba a Galicia, ao noso país, en agosto de 2015. E mirade, xa en outubro de 2015 houve que tomar as primeiras medidas de restriccións, de prohibición de sementar patacas en moitos puntos de Galicia. Vai xa para 10 anos, Pois mirade, a Consellería do Medio Rural vende publicar o novo informe de como está hoxe en día a situación e de verdade falamos de moi boas noticias case 10 anos despois. Por que? Quedan liberadas destas restriccións, destas prohibicións, 8 parroquias de concellos da provincia de Lugo e 9 parroquias de concellos da provincia da Coruña. En total, 17 parroquias que xa quedan sen ningún tipo de restricción porque nos últimos 2 anos non houbo presenza de couza. E en Lugo, mirade como mellorou a cousa, porque só trabada queda como unha especie de vixiancia de que non haxa. É verdade que aínda quedan na provincia da Coruña 9 parroquias destes concellos que están totalmente infestadas en Abegondo, Cariño, Carral e Fene. Como digo, parroquias dentro deses concellos, Non significa que todos estes concellos estean infestados. Son 9, pero a situación mellorou moitísimo con respecto, sobre todo, dende o 2016 ata aquí, que foi moitísimo o que afectou a couza da pataca. Hoxe están moi felices e, polo que vimos, Rocío, xa botando patacas en moitos puntos de Galicia porque, despois de moito tempo de restriccións, hoxe respiran tranquilos. Non é para menos, aí, tanto veciños como agricultores de Caión, na Laracha, home, que levaban anos en corentena, Fixadevos, dende o 2019 ata o 2024 sen poder plantar patacas libremente. Pois agora xa o poden facer porque pasaron eses 2 anos de vixiancia de que non andivera o bicho pola súa zona, así que dende onte xa poden plantar patacas libremente. Están contentísimos, por eso hoxe fomos ata ali, estivemos con Manolo e tamén con Rosa e vímolos tan felices facendo os seus rejos para plantar as patacas que, dende logo, que nos contan, dá gusto velos. Estamos aquí en Caión porque temos boa nova, que é que xa se poden volver a plantar as patacas aquí, despois de que a couza por viñera dixera aquí en Caión non se pode, non? Sí, pero botamos 3 anos, aquí hubo moita, A verdade é que, en principio, agora o ano pasado xa non había, O ano pasado había que dar un informe de informar, vou plantar patatas entre esta finca, todo, había que dar os datos todos. O que mandaron era eliminar todo, limpiar todo. O sea, onde te cerraron, é desinfectar todo e deixar todo limpio. Eu teño patatas ahora mesmo que xa van para comer. Eu plantaba a tradicional, co jadaño, pero agora justo me entreteu, entón vou a casa do meu consogro e vou sentadinho, vou nas botando así. Sí, claro, é máis cómodo, Home, claro. Pero bueno. É que agora temos aquí detrás unha principiante. Sí. O home catalán nunca xubira agora a plantar, pero venga, a plantar que leja lleja. Se está plantando, entonces vou a axudar, agora vou a axudarle. Vamos a ver. A ver, Rosa, a ver que te axudo, a ver. Isto vai... Non está ben feito, pero bueno, está como se bien porque... Pero non está ben feito, Manolo, non empecemos. Porque é fixo o catalán. Claro, foi culpa de É Juan. culpa do catalán. Que fixo o rego mal. Que fixo, claro, son moi fondos, tiene que ser un jadaño. Pero bueno, son moi fondos. Botámoslle menos terra, teño que chamarlle a atención despois. Juan, vouta a despedir, non pode ser isto que faz. Sabes cortalas, verdad? Así, córtalas así. Así. Este non che vale, ves? Este sí que che vale. Isto vale para plantar. Eso vale para plantar. Así tal cual. Así tal cual. Oíste, mira, vouche a decir. Sabes como facíamos nós sempre? A medida de plantar a patata, o largo do pé. Más ou menos, así, agora eu topo aquí. Así. Vale, Rosa, Manolo, pois xa está casi isto. Isto xa está feito. Xa temos a tortilla de patacas. Tapamos os rejos, despois cando empezan a germinar para arriba, que sea un pouquiño de así, teñen que escarbalas un pouquiño, despois cando son un pouco máis grandes, xuntalle un pouco a terra así polo lado, ves? Así, nunca vai a queimar ao sol. E sulfatalas. Perfecto. Consellos dados tú, Rosa, veña, traballa un pouco. Rosa, esta finca non é túa. Non, é do meu veciño Evaristo. E vala aproveitar, non? Deixouma. Pois hai que botarse a terra. Patacas, grelos, navizas, temos de todo, repolos, de todo. Estas cousas hai que aprenderlas, non se poden perder. Pois como vais saber esa tortilla? Ai, mi madre, sí. O meu marido fai unhas tortillas de pataca impresionantes. Regos moi mal, xa o reñiremos. Máis que para enviciala, van salir boas, seguro. Segura. Nos vamos a estar.